fundamentalmente, o Partido Popular leva gobernando 3 anos, fundamentalmente cos servicios sociais públicos galegos. Operación desmantelamento. Ese desmantelamento en que se concreta? Se concreta na desaparición de centros enteiros. O Centro de Menores de Monte Alegre, de Ourense, o Centro de Menores de Sotomayor, de Ferrol. Desaparición de centros enteiros. Destrucción de uns 400 postos de traballo. Dentro desos 400 van uns 200 da nosa consellería que van destruir agora e que están dispostos a destruirlos agora, a pesar do que fagamos, das manifestaciones e do que causa o problema social que causa. Paradóxicamente, Consellería de Traballo e Benestar, a consellería que máis paro crea, non no crea a crise, sino na Consellería de Traballo, a conselleira Beatriz Mato, uns 400 postos de traballo destruídos en 3 anos. Ben, diante desto, o Comité de Traballo e Benestar da Coruña, conxuntamente co Comité Intercentros do Personal Laboral, conxuntamente cos 3 comités de traballo e benestar das outras provincias, iniciamos a campaña Futuro para os centros de traballo e benestar. E os próximos actos, mañán venres, unha concentración en San Caetano ás 11:30, onde entregaremos miles de sinaturas en contra de esto. En contra de que unha xunta que pactó ela un convenio colectivo unilateralmente suspende artigos do convenio colectivo. Os sindicatos CIGA, UGT, Comisiones e SESIF presentarán na próxima semana un conflito colectivo contra esta lei de medidas. E as próximas 2 cousas que están xa concretadas é o luns 7 de maio, peches en varios centros de traballo e benestar durante 24 horas. E a última que temos concretada polo momento é a marcha de protesta o venres 11 de maio desde a Cidade da Cultura a San Caetano. E da Cidade da Cultura é obvio o motivo, todo o diñeiro, todo o derroche é unha mostra do derroche do diñeiro público, cando o diñeiro público se ten que utilizar para reforzar o ben público.